Moi bon día da fin de semana da 17ª edición do Codillo. É unha fin de semana que para nós, para a Rúa, como ben sabedes xa, representa, eu diría xa casi que paralelamente coa Bacofesta, eu creo que xa son as dúas actividades festivas e culturais máis importantes que temos no noso concello, desde logo as que despertan máis paixóns. Eu quero darlle a benvida efectivamente a Xosé Merelles, o director xeral de Turismo, a Aurentino Alonso, alcalde do Barco, e tamén a Corporación Municipal de Almendralejo, que nos visitan un ano máis, e xa vamos polos 30, creo que falábamos onte, ou cerca dos 30, e tamén os nosos fillos predilectos, que teño por aí polo menos, fillos adoptivos, perdón, teño por aí a un par deles, teño a Wayne Bravender e a Juan Francisco Sánchez, un de Almendralejo e outro de Minnesota, que están sendo famosos estes días por cousas menos agradables que o Codillo. Moitísimas gracias por vir un ano máis, tamén a xente da Corporación da Rúa que estades aquí, e efectivamente os nosos homenaxeados deste ano, a Panadería Tabal, que, inda que logo falaremos desto, falarán desto polo miúdo, nos resultaba unha homenaxe, eu creo que non só merecida, sino obrigada, non? Porque é unha... Eu creo que dos negocios máis antigos que quedan hoxe na Rúa, desde logo a última panadería tradicional que queda no noso concello, e para nós é un privilexio que aceptara de ser os homenaxeados deste ano, así que moitísimas grazas por permitirnos facervos este pequeno recoñecemento que é o que podemos facer por parte do concello. De todo o demais, pois unha fin de semana de festa, onde tuvemos a terceira edición dos Cantos de Taberna. Eu creo que xa conseguimos asentar os venres como ese día previo que é ao xantar popular, no que a xente disfruta, como dixo Cristina, de festa hasta, eu creo que hasta altas horas da madrugada. Eu non, porque xa son unha señora maior, pero o resto da xente que puido disfrutar, me consta que houve movida hasta a última hora, e nada, esperemos que teñamos hoxe un día fantástico, que disfrutemos dese Codillo que nos preparan un ano máis, eu creo que con moitísimo mimo, unha xente que xa leva anos facendo esta festa, e que nos permita a todos disfrutar un día fantástico. Pola miña parte, neste primeiro momento, nada máis que volvervos dar as gracias.